Damos pasos deportes co resultados do fútbol en terceira división. O Boiro perdeu o partido xogado domingo co Ribadumia, gran partido disputado no campo da Senra, onde a tensión e as boas xogadas non perdoaron un minuto. Gran xogada de Igor que percorreu o campo cosférico sorteando varias defensas pontevedreses, con gran parada do porteiro local. Novo intento de remeseiro e tamén de cano, pero abriría un marcador o equipo local, cun gol de Hugo Soto no minuto 28, e no 36 cerqueiras anotaba o 2 a 0. Com marcador en contra e só dous defensas os de Lemos trataron de remontar. Finalmente, logo de ocasións para ambos equipos, Cano anotaba o primeiro gol do Boiro no minuto 49, dando o resultado que a postre sería definitivo de 2 a 1. O Boiro está sétimo na clasificación con 33 puntos. O seu rival do domingo, día 7 de Saneiro, será o Laracha. 04 rematou o partido do Noia co Arosa. O partido comezou moi igualado, a primeira parte moi tranquila, sen dominador claro. Xa na segunda parte o Arosa saía enchufado ao campo e bastáronlle 20 minutos para levarse o encontro e con el os tres puntos. A volta ao campo de Silla logrou dous goles en apenas un minuto, un do propio Silla e outro de Julio Rey. O Noia creou perigo e poúsolle difícil aos do Arosa, cunha falta lateral e máis tarde un córner a piques estivo de mellorar o resultado. O noia pecha clasificación con 11 puntos. Soga o 7 de Saneiro coa Londras.